Levar o modelo de Pontevedra ao goberno da Xunta. Ese é o obxectivo que se marca o Bloque Nacionalista Galego. O partido liderado por Ana Pontón presentou esta mañá a súa candidatura pola provincia de cara ás vindeiras eleccións autonómicas e o fixo poñendo a cidade de Dolérez como un claro exemplo do que se pode conseguir en Galicia. Este é un bo exemplo, o da cidade de Pontevedra, do bo goberno que nos queremos estender a todo Galiza e da transformación en positivo que é capaz de poñer en marcha o nacionalismo. Ana Pontón aproveitou este acto para repasar os obxectivos principais do seu partido en Pontevedra. Entre eles destaca a xeración e recuperación da ría, o dragado do río Lérez e, como non podía ser de outro xeito, o traslado da fábrica de Ence. Pontevedra terá nun goberno liderado polo BNG o máis fiel aliado para dar a batalla definitiva para que Ence saia da ría de Pontevedra. Neste eido, a portavoz nacional do BNG quiso dirixirse directamente a Feijóo. Quero lembrar ao Feijóo que en 2009 facía un consello da Xunta e decía que o seu compromiso era trasladar Ence fora da ría de Pontevedra. E logo apuntalaba, no, que eles non iban a decir unha cousa e facer a contraria. Eu creo que isto é un exemplo moi claro de canto vale a palabra de Feijóo, que absolutamente nada. E o segundo que quería decirlle pois ao señor Feijóo é recomendarlle, en todo caso, pois que xa pode ir enviando o seu currículum vitae a Ence, porque a partir do 5 de abril imos desaloxalo da Xunta de Galiza e isto vai significar pois que vai a ter que buscar emprego noutro lado. A candidatura do Bloque Nacionalista Galego pola provincia de Pontevedra está encabezada por Luís Bará. O nacionalista chamou esta mañá a movilización da xente nova das zonas urbanas e mostrouse convencido dos bons resultados que acadará o seu partido o vindeiro 5 de abril. O BNG aspira e ten, creo que, razóns fundadas para liderar e impulsar ese cambio que precisa Galiza. Temos proxecto, temos persoas, somos o equipo A, non? Como está nos nosos símbolos, o equipo de Ana, o equipo tamén de Galiza, que non empeza por A, pero remata por A, e o equipo que fai tamén política en A. E é importante facer política en A fronte ás políticas en B, do Partido Popular, a política dos sobres en B, a política das portas xiratorias e tamén a política das amizades perigosas. Monse Prado e Alexandra Fernández sitúanse nos postos 2 e 3 desta candidatura, respectivamente. Unha lista na que destacan tamén outros nomes como o de Manuel Lourenzo, o de Carmela González ou o de Lola do Pico.